Dende o ano 2016 ata hoxe, a Deputación de Pontevedra investiu na comarca do Salnés máis de 96,5 millóns de euros. É o principal dato do balance presentado esta mañá pola presidenta provincial. Carmela Silva dise satisfeita co traballo feito toda agora na comarca. Quero ser humilde, me parece que o que facemos non é para poñerse medallas, é unha obriga. Nos xestionamos o público, xestionamos o ben común, polo tanto o que facemos porque hai que facelo, pero certo é que o facemos. Silva salienta os proxectos postos en marcha en todos os concellos da comarca a través dos distintos plans da Deputación, máis de 500 obras co Plan Concellos e outros 12 grandes proxectos co Deporrense e o Plan de Reequilibrio. Todas as dotacións, toda a recuperación de prazos, de espacio público, de mobilidade amable que se ten feito no Salnés, ben firmada da man da Deputación de Pontevedra. Feito todo, di Silva, con criterios obxectivos, cun reparto xusto entre todos os concellos. Son gobernos gobernados por diferentes cores políticas, sin embargo, inversións en todos e cada un deles. A presidenta salientou tamén as actuacións executadas na rede viaria provincial na comarca do Salnés. 51 obras temos feito nestes 6 anos nas estradas provinciais, moitas delas xa executadas e outras en execución ou en tramitación. En a lista de proxectos pendentes, Carmela Silva marca como prioritario a creación do GES do Grove. Confía en chegar a un acordo coa Xunta Axiña despois de anos de bloqueo. Imos a ter unha reunión agora, non quero mentir, creo que esta mesma semana, e senón para que venga unha reunión de FEGAN, Xunta e Deputacións para a firma do novo convenio dos GES e nos oímos plantexar. Ademais, Carmela Silva quixo recoñecer esta mañá o esforzo dos concellos na loita contra a pandemia, asumindo competencias impropias e gastos extraordinarios. Nese sentido, criticou a falta de apoio da Xunta á administración local, porque, segundo dixo, o goberno galego destinou 0 euros para asumir esas tarefas na loita contra a Covid.